Seis embarcacións inauguraban este mércores a campaña da Vieira de Rianxo. Os resultados iniciais foron moi positivos, polo que a actividade se prolongará ata mediados de xaneiro. Foron seis barcos e foron a 72 kilos por mariñeiro. A idea, máis ou menos, é estar hasta a mediados de enero, máis ou menos, ou hasta a terceira semana, a segunda semana de enero, traballando para Mariscos Beiro, que é a fábrica que nos está instalando a Vieira, e estamos indo a 1000 kilos día. Nas semanas fortes de Nadal, o cupo incrementarase ata 3.000 kilos diarios. O que non sufrirá subas será a cotización, puesto que a confraría e a empresa de visceración pactaron o prezo para toda a campaña. A semana de, máis ou menos, de Navidad, fin de ano, vamos a aumentar os cupos e vamos ir a 3.000 kilos diarios. O precio está un precio pactado, que está pactado entre nós e máis eles, é de 5,50. Dende a confraría de Rianxo seguen a apostar por realizar un plan conxunto con Cambados para repartir o cupo entre todas as embarcacións, cun resultado que sería máis rendible para os traballadores.